Dende que era pequena gustábame ver fotografías e escoitar historias dos meus antepasados. Alegrábame ir á casa dos meus bisavós e rebuscar nas arcas onde atopaba pezas fermosas, como mantos ou liño tecido que eles gardaron como o seu maior tesouro. Fun criada na aldea, nun pequeno pobo de Celanova. Soamente marchei para estudar, pero nunca me afastei. Decidín formar Lumecún no rural porque é o lugar que me inspira, onde creo e onde nace o meu sentimento. A día de hoxe traballo dende o taller, en Vilar de Santos, onde podo ver crecer ao meu fillo, ao mesmo tempo que desenvolvo unha maneira de vivir. No meu día a día creo, fago probas, deseño, realizo pedidos, busco pezas tradicionais, desenvolvo un pouco todas as partes da creación, dentro dun orden. O meu soño sería non ter que marchar do rural e poder chegar a combinar unhas creacións totalmente orgánicas. Un medo que acostume por valorar o que facemos se perda. Mulleres con As é unha homenaxe a todas esas mulleres loitadoras, valentes e soñadoras. As mulleres de Galicia temos un pasado que nos fai ser diferentes e por iso toca facer futuro.